Ali ao lado da porta, entre a cabeceira da man esquerda, hai un chime de tomates. Vale. Que trouxe aí? É unha cama. Ai. Hai un coso de tomates. Viches o pan que estaba tapado con unha E a chaqueta? chiveta é túa? Pois trae. bueno, tranquilo, non corre presa, pero porque salió o pan ao sol e daban que que tamén pude deixar cando se así que deixo unha bolsa de tela na porta. Xa. Pois gracias, Porque senón non te traga unha paxaron, xa está non te olvides dos tomates que están ali, levas pa baixo e pones un sitio fresco. Vale, Levas un gorrichiño de agua na raíz, sale un gorrichiño. Vale. Vale, porque Gracias. xa leva un rato quitando da terra. Vale. Vale. Gracias. Vas traballar? Non Nada. No.